Continuamos falando de agresións, agora centrados no eido escolar porque hoxe é o Día Internacional contra este tipo de acoso coñecido como bullying. O curso pasado, Galicia rexistrou 91 expedientes oficiais considerados violencia dentro dos centros educativos. Un problema social que deixa secuelas a longo prazo nos estudantes. Por iso, as administracións traballan na prevención e na tolerancia cero. O Instituto de Cacheiras, en Teo, acolleu este ano o acto conmemorativo da Consellería de Educación contra o acoso escolar. Unha representación teatral e un mural serviron para visibilizar a necesidade dunha convivencia respetuosa. Ademais, levouse a cabo a sinatura das primeiras adhesións á nova rede de concellos contra o acoso escolar. Unha iniciativa da Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias para coordinar os recursos que require combater esta problemática. O acoso escolar é unha lacra que afortunadamente non está moi xeralizada, pero sí existen un número de casos que obviamente deixan a veces moitas secuelas